Tras a nova regularización do catastro en Poio, cada veciño que teña que facer unha actualización no seu terreo deberá pagar 60 euros, unha medida que, a diferencia do que di o PP do Concello, dende o Goberno local informan que se trata dunha lei e normativa do Goberno central e que, polo tanto, todos eses cartos cobrará o Ministerio. O sea que, bueno, é darlle pábulo a tonterías, a mentiras, a difamacións que non sei se que rentabilidade política lle terá, pero, bueno, en calquer caso me parece lamentable. O que sí deberían preocuparse é por a valoración de catastro, é dicir, as revisións, pois eu entendo que unha persona que ten dado de alta todos os seus inmuebles está pagando por eles, que o veciño non os teña dado de alta, se non pague, pois que lle poda parecer mal, pero o que sí é tremendo é o incremento de valor catastral que sufriu as diferentes propiedades. Se repercute en todo, no IBI, nas transmisións patrimoniais, nas herdanzas. Entonces, realmente me parece preocupante que un señor que pretende ser o alcalde de Poio que trate de chegar ao poder pois con este tipo de actuacións perversas, diría eu, actuacións perversas. Poio conta con 2.700 actualizacións, co cal dende o Concello teñen claro que esta regularización venlle moi ben ao Ministerio, pero lembran que en Poio o valor do IBI é medio e non un dos máis altos como afirman dende as filas do PP. Que tamén parece como que o Concello de Poio ten o IBI máis caro do mundo mundial, dicir que hai 33 concellos na provincia, podíamos escoller do Estado, pero podría ser unha cifra un tanto absurdo, pero na provincia de Pontevedra hai 33 concellos, me parece que son 62 ou 63, non? Pois 33 concellos que teñen o tipo de IBI máis alto que o de Poio, que é do 0,47. O tipo de IBI se aplica sobre unha base, que é o valor catastral, e o Concello de Poio está por debaixo da media da provincia en canto a súa base impoñible. Os veciños de Poio terán de prazo ata este venres para realizar e actualizar o seu catastro.